estaba a dicer, cando me convidaron, estive a pensar sobre o tema que ia dar. Pensei que para vocés tiña que falar de educación. E como eu gosto moito da tecnología e da coisa inovadora, todas estas coisas, non? O Twitter, o Facebook, todo eso, como ferramenta de comunicación habitual, mas tamén como ferramenta educativa. Eu estou a traballar agora mesmo con Twitter como ferramenta, como instrumento de comunicación de traballo didáctico para facer aprendizaxe. Entón pensei, vou titular, vou falar do futuro da educación. E estaba a preparar a palestra sobre o futuro da educación e deime conta que para poder comprender realmente tudo o que é o futuro da educación era preciso voltar ás raíces. E, por tanto, era preciso tamén falar do pasado da educación. E por eso chegamos a esta palestra bitemática, digamos, sobre o pasado e sobre o futuro da educación. En primeiro momento, vou falar entón, do pasado da educación e tentarei despois ligar o futuro da educación. Cando falamos do pasado da educación, estiven a dar voltas sobre as miñas lembranzas e a primeira imaxe que me veu á mente sobre o pasado da educación é esta imaxe. Esta imaxe é unha pintura da cova de Altamira, no norte de España. É unha pintura feita por trogloditas, por ancestros, varios miles de anos antes de Cristo, antes da nosa era. Esta imaxe para min é un acto de educación. As persoas que pintaron, que diseñaron dentro da cova de Altamira, está feito sobre pedra, está feito con cores, non? Como é unha cova moito escura, tivemos a sorte de que o sol non destruiu a tinta e conservouse bastante ben. Este é un acto intencional de un grupo de persoas que querían transmitir a outras persoas presentes ou futuras un certo coñecimento. Aínda hoxe resulta difícil de interpretar cual é o significado destas pinturas. Mas o que non fica dúbida é que estas persoas tiñan intención de transmitir, de deixar un acervo para o futuro. E, por tanto, para min, un acto educativo. Se teño que volver nas raíces, eu encontro aquí un acto educativo, unha intención educativa de transmisión de coñecimento para os descendentes, para os fillos, para os netos que viñan. A seguinte imaxe que me veu á mente, que se repite de forma moito diversa, moito variada ao longo de toda América Latina, son todas as culturas precolombinas, das que ás veces tamén interpretamos con máis acerto ou desacerto sobre o significado. Mas moito das pinturas, dos deseños, non é? Das esculturas que ficaron das culturas precolombinas son tamén actos de transmisión de coñecimento. Non son simples deseños para ilustrar, para celebrar, quizás tamén, mas ficaron como unha forma de transmisión de coñecimento para as futuras xeracións. Eu creo que había tamén unha intencionalidade nesas persoas de deixar para os futuros asistentes, para os fillos, para os netos, ese coñecimento, do que ás veces hoxe non sabemos dar conta, non sabemos interpretar. Continuando no tempo, encontrei a Confucio. Confucio, un grande filósofo chinés, do que seguro que escoitaron moitas palabras, aínda que ao mellor non saben que son del. Estou seguro que de algunha forma escoitaron aquelo de esquezo o que ouso, lembro o que vexo, mas aprendo o que faço. De acordo? Confucio, máis de 500 anos antes de Cristo. É curioso cuando lembramos, cuando falamos de educación, sobre todo na antigüidade, como moitos dos referentes que temos son filósofos. Por tanto, persoas que se dedicaron a reflectir. Sobre o sentido da vida, sobre como debía ser o noso comportamento, non é? Chámase Sócrates. Sócrates era un filósofo pouco coñecido, quizás non é o máis coñecido da antiga Grecia, mas é un filósofo moito interesante. Non sei se saben por que é interesante, porque el non deixou nada escrito. E Sócrates non deixou nada escrito, non porque non soubera escrever, que escribía moi ben, non porque non soubera falar, porque falaba moito ben, senón porque pensaba que o coñecimento non se pode transmitir. O coñecimento está dentro das persoas. E como o coñecimento está dentro das persoas, o único que temos que facer os profesores non é explicar, non é transmitir coñecimento, senón que é preguntarlle ás persoas, porque preguntándolle ás persoas axudaremos a descubrir dentro delas o coñecimento que ten dentro delas mesmas. Ese punto de vista que deu lugar a toda unha metodoloxía didáctica, non é, que é utilizar a pregunta como recurso didáctico, non é? É en realidade unha teoría mesmo da personalidade, da forma de entender o ser humano. Todo o que sabemos de Sócrates non o sabemos por el, sabémolo por seu discípulo, que ao mellor tamén que coñecen, que é Platón, non? Outro filósofo grego importante, non? Que escribiu un libro, Os Diálogos, onde un dos personaxes que aparece é precisamente Sócrates, que explica estas teorías. Cuando falamos de educación, non podía tampouco deixar de referirme a outro grande sabio, para algúns profetas, para outros deus, non? Pero en todo caso, unha grande personalidade tamén que se dedicou a ensinar e que é referente, de feito, como pedagogo, como forma. Saben que utilizou a parábola. A parábola é tamén un acto didáctico, unha estrategia didáctica extremadamente interesante, significativa, non? Que utiliza os símbolos, as metáforas para poder explicar. E unha das coisas que nos dixo o Cristo, o Xesús Cristo, é que tiñamos que amar aos demais como a nós mesmos, non é? Esa mensaxe directamente dirigida ás persoas é non só un acto de amor, é tamén un acto de coñecimento. Porque a través do amor tamén coñecemos as persoas, tratándoas de outra forma, póndonos á súa altura, coisa que despois terá moita repercusión en moitos pedagogos e educadores posteriores. Despois pasamos, vou dar un salto na historia, todo ao longo da idade, do que chamamos a Idade Media, naceron as universidades, houbo tamén moitos pensadores, non, moitos pedagogos, pero, como non quero cansalos con tantos referentes, voume fixar ahora nun autor que igual non coñece. Este chámase Comenio. Comenio é un pedagogo centroeuropeo. Comenio é o primeiro que utiliza nun libro, é algún libro didáctico, algún libro de texto que se caracteriza por utilizar moito o deseño. Libros para as crianzas, non é? Utilizando moito o deseño para explicar os conceitos, as regras, as matemáticas, a linguaxe. Sería, penso, un exercicio interesante hoxe, aínda hoxe, volver a analizar os libros de Comenio para ver como el entendía que había que ilustrar, que había que explicar. Pasaron moitos pedagogos e chegamos ao século XIX e a entrada do século XX. É o gran movimento, o grande movimento a finais do XIX, inicio do século XX, é o grande movimento pedagóxico de toda a historia. O que aínda hoxe, máis de 100 anos despois, seguimos a chamar a Escola Nova. O que a veces nos debe preocupar, porque se é máis nova unha escola de hai 100 anos que a nosa, que é o que estamos a facer nas aulas. Pero seguimos a chamar Escola Nova porque realmente estes profesores, mestres, educadores que eran, aínda que eu me refira a eles como pedagogos, non? Esta xente procuraba a innovación a través de unha serie de métodos, promovendo actividades. Os nenos aprenden se facen, os nenos aprenden se xogan, os nenos aprenden se están en movimento, se perciben, se poden tocar. Esta que ten na fotografía é María Montessori. Montessori é un dos exemplos dos que máis gosto, porque dedicouse aos nenos máis pequenos, aos nenos da escola infantil. Mismo xeito que moitos dos anteriores van bebendo dos anteriores para reelaborar, para reconstruir, para dinamizar de novo o espírito pedagógico, Paulo Freire tamén bebe das fontes do pasado e vai falar de amor. Certamente que as canetas cambiarán, non sei se desaparecerán as canetas, pero antes das canetas houbo outros instrumentos que desapareceron e non pasou nada.